día. Bo día, grazas aos madrugadores e madrugadoras que estades xa aquí desta hora e tamén aos que se incorporarán, lóxicamente, ao longo da xornada de hoxe e a metade de mañá e aos que nos seguen a través de internet. E a mí gustame tamén saudar aos que nos seguirán, porque o feito de que todas estas intervencións queden gravadas e subidas, aparte de ser emitidas en directo, pois fai que logo teñamos visitantes que hoxe ni siquiera sospeitamos quen son. Ben, a xornada de hoxe, que tedes todos o folleto sobre a cuestión enerxética en Galicia entre economía, territorio e sociedade, é unha xornada que non por acaso se inicia no día de hoxe, que é o Día Mundial do Medio Ambiente, non? Que celebramos. Bueno, eu decía, cando pensaba na celebración, pensaba, bueno, vou mirar cantas acepcións ten no dicionario a palabra celebrar, a ver se hai algunha que non implique satisfacción, porque realmente o medio ambiente acostuma a ser máis motivo de preocupación que de satisfacción, non? Estamos preocupados a varias bandas, lóxicamente, non? É dicir, estamos preocupados pola degradación do medio natural, pola desertificación, que é un dos temas que neste ano a ONU puxo sobre a mesa nesta celebración, polo cambio do clima e as consecuencias que cal é a situación real do clima e cales son as consecuencias que isto está tendo, que polo que vin nas notas de prensa é o tema da conferencia de Antonio Guterres hoxe, precisamente, non? Tamén, ou polas consecuencias que isto pode ter sobre a diversidade biolóxica, sobre a alimentación, sobre os recursos, etc. Non? Que preocupados a moitas bandas que, ao fin e ao cabo, son sempre a mesma banda. A banda de que isto se acaba. Non? E estes son temas que a nós, como Consello da Cultura Galega, nos teñen preocupados en varias ocasións. Non é algo que poñamos este ano, nin nesta celebración en concreto, senón que xa desde hai moito tempo vimos falando do bo uso e mal uso do mar, do consumo e sostibilidade, de temas que teñen relación con todo isto do que estamos a falar. Mesmo na propia celebración do 40 aniversario do Consello da Cultura, con aquel foro Pensar o Mundo desde Galicia, había un foro coordinado por María que era realmente, cales son os límites do planeta, non? E como iso temos que velo desde Galicia e pensar, non somente que podemos achegar nós cunha visión propia, senón tamén pensar cales son as vías de solución que desde Galicia podemos dar ou que tipo de alertas hai que lanzar sobre a nosa propia poboación, non somente sobre os gobernantes, para que cada un poña da súa man a cuota que ten que poñer para que isto non siga no proceso de degradación que faga insostible, que nos leve a un camiño que non teña volta atrás. Por iso tamén, a xornada de hoxe se inscribe dentro diso, non? Inscríbese, ademais, dunha maneira, non digo que peculiar, pero sí con unha amplitude que tamén mostra a importancia que para nos ten, non? Porque cando no ano pasado empezamos a lanzar, desde as distintas instancias do Consello, cales eran os temas que nos debían preocupar para facer a programación do ano 24, desde distintas instancias apareceu este tema en concreto, o problema das enerxías, o problema como nos temos que asumir como Galicia a transición enerxética, cales son os problemas con que nos enfrontamos, incluso cales son os problemas que poden sobrevir como consecuencia de que a transición enerxética non se faga das condicións debidas, non? Porque ninguén cuestiona que temos que ir a unha sostibilidade, a unhas enerxías renovables, etc., pero non a calquera custo, non de calquera maneira. Hai maneiras de facelo que son asumibles e hai maneiras de facelos que nós como galegos non podemos asumir de ninguna maneira, non? Entón, ese tema, desde
distintas perspectivas, parecía que era como un tema que urxía desde distintas instancias do Consello e decidimos crear unha comisión organizadora que aunase sobre todo as tres perspectivas principais que serían unha desde o pensamento, outra desde a ciencia e a tecnoloxía e outra desde o patrimonio. E elas tres representan esta comisión, pero creo que vai falar Teresa en nome de todas, non? Adiante. Moi ben, bo día a todos. Eu empezaría por retomar o que sinalou a presidenta en último lugar, que é o feito de que esta é unha actividade colaborativa das tres seccións e na que participan representantes ou persoas de distintos ámbitos do coñecemento, e que isto vai un pouco en contra dunha tendencia xeral a sectorizar os problemas, e a que cada un se limite a moverse no ámbito da súa área de coñecemento, da súa actividade profesional e non se facilita, en xeral, este intercambio de perspectivas. No programa se citan, na introducción do programa se citan tres palabras que creo que explican un pouco o sentido desta xornada, que son a de facilitar, reflexión e serena. E na situación na que estamos, onde as actividades, a implantación das actividades sobre as que vamos a tratar hoxe, están creando unha forte controversia social, desde a sociedade se están poñendo en cuestión a maneira na que se están a executar todas esas ou ese cambio enerxético ou a implantación desas instalacións, un pouco reflexionar sobre como se está producindo ese conflito e como se debe dirixir hacia o camiño de acordo e de buscar un entendemento e solucións que cumplan todas ou a maior parte dos requisitos que deberían atender. Está moito no papel que o Consello da Cultura Galega lle corresponde. As actuacións de implantación de enerxías renovables todos temos claro que son demandadas pola crise enerxética e polo noso modelo económico. Imos falar do esgotamento dos combustibles fósiles, do cambio climático, todos somos conscientes diso e da necesidade de un cambio do modelo enerxético. Nese contexto é importante preguntarse que papel deben ter nesa transición enerxética as comunidades, a sociedade, que si se deben limitar a ser afectados pola situación enerxética e polas solucións que se están plantexando ou elaborando, ou si tamén deben ser axentes e deben ter parte nas decisións tanto relativas ao modelo como á súa execución sobre o territorio. Eu sintetizaría isto no sentido de que debemos pensar desde o global, que é onde se sitúa a cuestión enerxética e o problema enerxético, pero tamén temos que pensar e reflexionar desde o local, porque dende o local é dende onde é importante quen somos, quen queremos ser, a nosa identidade, o territorio que habitamos, e pensar desde o local require coñecer, comprender, analizar e despois propoñer. E moitas veces estamos actuando desde o último chanzo en vez de actuar dende o primeiro. É necesario analizar, coñecer o territorio, as súas posibilidades de transformación, a capacidade de acoller novos usos, a realidade social do territorio sobre o que se vai actuar. Quería sinalar tamén, como tamén fixo a presidenta, que traballar nestes temas, nesta liña, é algo que se ven facendo no Consello dende hai tempo, dende a sección de Patrimonio e Bens Culturais, na liña dos informes que se están elaborando,
sempre se atende a esta consideración global do territorio como soporte de valores culturais e destacar dous foros nos que estes temas se trataron. Un é o Foro Patrimonio e Sociedade, que se desenvolveu a partir do ano 2019, onde había unha mesa específica de patrimonio, políticas públicas e normativa legal, no que se trataron todos estes temas, e o foro ao que tamén se referiu a presidenta, Pensar o mundo dende Galicia, onde se tratou o tema que ela xa comentou dos límites planetarios, unha ollada socioeconómica de Galicia, pero tamén o tema territorio, patrimonio e identidade, que tamén ten e garda moita relación co que hoxe imos falar aquí. E, bueno, por min nada máis, grazas foi moi agradable a colaboración entre as tres seccións, foi moi productiva no deseño desta xornada e espero que a proposta que elaboramos entre todas sexa do interese de ustedes. Gustaríame comentar que non está aquí agora presente, pero está de camiño, Rebeca Branco Rotea, que foi hasta aí nada a coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais e colaborou e participou tamén no deseño desta xornada. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ben, pois entón, damos inicio ao programa.